que somos tan ricos en materias primas, que somos una potencia en Europa a nivel pesqueiro, a nivel conserveiro, a nivel do sector agrogandeiro, do sector forestal, nas enerxías renovables, teníamos que estar permanentemente condenados a emigrar. Por algo será, por algo será. Debe ser que aqueles que dirixen as políticas económicas, aqueles que dirixen as políticas industriais, non o fan pensando nos intereses da maioría social, non o fan pensando nos intereses do noso povo, senón que o fan pensando nos intereses da oligarquía financeira, dos grandes grupos económicos, que son os que se benefician do noso traballo, que son os que se benefician dos moitos cartos que produciron os miles de galegos e galegas que tuveron que marchar polo mundo adiante para ter un posto de traballo, para poder vivir. Non marcharon de vacacións, foron a traballar, e agora, curiosamente, o goberno español o que está é intentando cobrarlle miles de euros a estes emigrantes, miles de euros que non teñen moitos deles para pagar, mentras ao mesmo tempo están amnistiando os verdadeiros defraudadores do Estado, pero eses son os amigos do Partido Popular. Con esta campaña pretendemos ademais demostrar que non é certo que non haxa alternativas. Hai alternativas, e nós pómolas en riba da mesa. 100 medidas para o crecemento económico e para crear emprego, e podíamos poñer incluso moitas máis. Hai alternativas. Outra cousa é que por parte do goberno, por parte daqueles que mandan, lle interesen esas alternativas ou non. Claro, as alternativas que nos pomos en riba da mesa son alternativas pensadas na defensa dos intereses da maioría, pensadas na defensa dos intereses dos traballadores e traballadoras, dos pequenos comerciantes, dos pequenos empresarios, dos pensionistas, neses agora tamén os que o señor Rajoy e o señor Feijó queren meter a man no bolsillo pensando que as pensións que teñen son moi altas e queren recortarlle as mesmas. Pois ben, as nosas alternativas están pensadas en toda esa xente. As nosas alternativas non están pensadas en favorecer os intereses daqueles que nos levaron a esta crisis económica, dos especuladores, dos banqueiros, eses nos que si pensa o Partido Popular. E eu aconsello, ademais, que o Partido Popular, en vez de chamarse Partido Popular, en vez de chamarse PP, se empeza a chamar PD, o Partido da Banca, porque realmente funcionan en función dos intereses do que demandan os banqueiros. É un partido profundamente elitista, un partido ao servicio da burguesía, un partido ao servicio dos poderosos, un partido que actúa con un total desprecio cara aos máis desfavorecidos, privando de postos de traballo, recortándolle as pensións, e encima tendo a cara dura, como fixo a vicepresidente do goberno fai uns días, de intentar culpar os parados do fraude ao desemprego, do fraude ao Estado. O fraude ao Estado, señores do Partido Popular, que no cometen son ustedes. Ustedes son os delincuentes, ustedes son os que defraudan o Estado, ustedes e os seus amigos. Non hai máis que mirar que os grandes defraudadores do Estado son as grandes empresas e son os grandes banqueiros, incluído tamén os dirixentes do Partido Popular, que están cobrando sobresoldos en dinheiro negro. Esos son os que levan a ruína o Estado e non os desempregados. Por tanto, amigos e amigas, queremos deixar moi claro que este país ten alternativas para crear emprego, que este país pode crear ter crecemento económico, pode xenerar emprego no noso país para que traballen todos os nosos mozos e mozas e produzcan riqueza aquí en Galiza. Ten
queremos alternativas, estamos a polas en riba da mesa. E vamos, ademais, a levadas á ciudadanía a través dunha iniciativa legislativa popular que esperemos que a mesa do Parlamento admita a trámite. A mesa do Parlamento ten a competencia de decidir se esa iniciativa legislativa popular se vai debater ou non no Parlamento galego. Hoxe a mesa do Parlamento ten maioría o Partido Popular. Esperemos que non cometa a indignidade de impedir que un debate sobre un tema tan importante para a nosa sociedade como é o problema do emprego e as alternativas ao mesmo non se poida debater no Parlamento. Nós vamos trasladar este debate á sociedade. Sabedes que temos que recoller un mínimo de 15.000 sinaturas para que eso poda chegar ao Parlamento. Nós vamos a intentar recoller moitas máis porque sabemos, ademais, que a sociedade galega nos vai apoyar e que nos vai dar moitas máis sinaturas. Con esa iniciativa legislativa popular trasladaremos a todas as institucións, aos concellos e, finalmente, ao Parlamento galego, que é o que ten a obriga de aprobar este tipo de medidas e de mollarse nas mesmas. Xa está ben de mirar para outro lado, xa está ben de que o señor Feijóo invente unha sociedade galega que non existe, xa está ben que intenten convencernos de que as únicas medidas posibles son aquelas que favorecen os sectores que máis cartos teñen e que perxudican gravemente a maioría da sociedade, condenando a moitos sectores a unha situación realmente de pobreza e de exclusión social. Eso, señor Feijóo, señores do Partido Popular, é unha mentira. E hai outras alternativas e nos imos poñerlas en riba da mesa e querimos debaterla no Parlamento de Galicia para que se pronuncien e a ver si teña a despachatez de decir que non están de acordo coas mesmas. Pois ben, nesto vamos a traballar e nesto imos a movilizarnos. Durante a marcha viñen falando cun compañero delegado da CIGA nunha empresa de seguridade. Non sei cal é o seu nome, non coñezo por nome a todo o mundo, somos moitos e moitas. Ele decíame que era difícil de entender que con mal que está pasando a maioría da sociedade, non, co descarado que é o Partido Popular, por un lado, lle dé miles de millóns de recursos á banca e por outro lado, lle esté metendo a mal na carteira aos pensionistas ou aqueles homens e mulleres que están sufrindo enfermedades, moitas delas de carácter terminal, que non se movilice moita máis xente. É certo, é evidente que os medios de comunicación están xogando un papel de adormecemento da sociedade. Hoxe os grandes medios de comunicación están controladas pola banca, eso é así, e polo tanto din o que a banca lle interesa e o que o poder económico lle interesa. Polo tanto, nós temos a obriga de facer moito máis esforzo para chegar que a nosa voz aos miles de cidadáns que todos os días escoitan nos medios de comunicación unha mensaxe moi distinta. É evidente que a nosa mensaxe non lles chega e vamos ter que levála directamente ás plazas, aos centros de traballo, como estamos a facer hoxe aquí. Ese é o noso traballo, ese é o noso gran esforzo, pero non nos queda outra alternativa. Nós non vamos baixar a cabeza, non nos vamos poñer de xeonllos diante do Partido Popular, nin diante do capital, nin diante da banca. Non é esa a nosa función, nós non estamos para iso. Nós estamos para loitar por mellorar a calidade de vida e as condicións de traballo das nosas clases traballadoras, do noso povo, do galego. E, polo tanto, vamos a esforzarnos nese camiño, chegando a nosa voz a todo o recuncho de Galiza para que a sociedade teña unha visión do que está a pasar completamente distinta á que lle dá o poder a través dos medios de comunicación. É unha loita que non a vamos a ganar en dous días. É unha loita a longo prazo, pero unha loita que temos que ganala. Non nos queda máis remedio que ganala se queremos realmente camiñar hacia modelos de sociedades moito máis democráticos, moito máis xustas,
que estén realmente ao servicio dos intereses da maioria social, que son as clases populares, e non este tipo de modelo económico de sociedade que está ao servicio dos banqueiros e dos poderosos. Nada máis, adiante.